Estamos aquí no Concello de Xunqueira Danvía, un concello de mil habitantes donde explotacións agrarias hai moi poucas, No somos unhas, dous, poucos xóvenes que hai aquí na, nesta, neste concello eh, hai algún tamén unha zona de pataca donde tamén hai algún xóven incorporado pero nos, mayoritariamente, somos os, bueno, os únicos que estamos aquí nesta, nesta zona como, como explotación gandeira de deste tipo. Somos unha explotación gandeira eh, mediana, diría eu, temos 30, 30 vacas de, de carne E, e bueno, eh, nos eh, votamos moito en falta que por parte da, da administración se nos vote unha man porque moito decimos de que o rural está todo abandonado, de que non hai incorporacións, de que non hai relevo xeracional pero é que tampouco se pon eh, nada ao respecto para, para axudar. Todos son problemáticas, hoxe estamos eh, vendo as problemáticas aquí nunha comarca xusto do lado da Limia con xurros e estercos e demás, máis coa, súa xestión e o único que se está pondo por parte da administración pois son pegas, son denuncias e, e ningunha axuda así como en todos os telediarios estamos vendo pois que non hai relevo xeracional que non hai, que a xente moza non se quere incorporar, pero tamén que temos para que nos poidamos incorporar eu incorporei-me fai uns anos e teño dúas nenas pequenas eh, que van aquí ao colexo de, de Xunqueira da Anvía, pero non hai máis servicios ca ese, non temos un caixeiro, non temos eh, donde deixar as nenas por as tardes en actividades extraescolares, o sea, non hai servizos. Nos temos a sorte de estar aquí ao lado dun concello de que a Llariz, que sí que nos eh, ten ese servicios, pero como a ese concello non hai ningún por a, por a zona. Eh, neste Concello, si hai eses servicios que nos demandamos como nais de, da, da xentepec, dos, dos rapaces non para poder eh, ter pois actividades extraescolares e bueno, pois, eh, relacionarse con outros nenos. Non? Eh, e non, non hai, non, non hai nin, nin neste concello nin na maioría dos concellos de da, da provincia de Ourense e así tamén a xente moza que se queira incorporar tanto na gandeiría ou na agricultura non temos ningunha axuda moito se fala de que temos unha axuda de incorporación de 25.000 euros ou, ou 20.000 euros pero despois, eh, cando che ven a declaración da renta xa che leva unha parte e tú eh, tes sempre que Ir primero a un banco a poder eh, tener ese dinero en efectivo. eh, para pedir un préstamo e, e despois aos dous anos poder cobrar esa subvención que sí si que che dan esa subvención, correcto pero nun inicio tú non tens nada para empezar e se si por parte das administracións non se, non se pon da súa parte eh, mal, mal podemos a xente moza incorporarnos neste, neste ámbito ou tú tens eh, unha parte en efectivo grande para poder comprar o gan para poder pecha, facer peches para o gando ou para poder cultivar a, a, as túas hortalizas ou senón non podes acceder a, a poder vivir do, do rural. Falamos moitas veces da política agraria común, da famosa PAC, e que todos os gandeiros, todos os agricultores estamos vivindo da PAC. Sí, efectivamente, pero eh tamén é certo que, por exemplo, estamos aquí neste prado que eh nós as nosas vacas están pacendo e están comendo porque isto é, é, pasto delas e sin embargo para a PAC non, non, se, non se pode incluir estes pastos eh, e, que aquí detrás miña se poden ver eh, moitísimo monte eh, abandonado o cal non se pode inscribir na PAC nos moitas veces, nos en concreto eh, temos moitas hectáreas as cales non podemos solicitar axudas da PAC porque non son consideradas eh, de pastizales. Esto non, este terreno en concreto non está considerado como pastizal cando se está vendo eh, que as vacas están aquí e pasen aquí porque é a súa comida e é necesaria para elas. Elas non comen únicamente erva, elas comen follatos, elas, elas fan moito máis ca... ca ca producir carne. Elas limpian monte, nos estamos aquí nunha zona donde estamos intentando recuperar pouquiño a pouco, pero elas necesitan arboreda donde se poden resguardar, elas necesitan pasto duro para poder eh, manterse elas mesmas. E, sin embargo, na política agraria común eso non está recollido. Cada vez estamos perdendo máis eh, terra agraria, superficie agraria, e despois hai terras como estas que, que non se poden incluir porque desde, esa, desde as administracións están consideradas de que aquí as vacas non pasen debaixo das árbores das, eh, dos, car, dos carballos non pasen según, según a administración e entonces tú non podes cobrar unha axuda cando tú estás facendo outra labor moito máis maior que recuperar monte e limpiar monte para que non sea eh, pois pastos de incendios. Non?